Anoche se presentaba en Ourense el libro Cuarto Poder en Rede, un evento que estaba organizado por la editorial gallega ABUX, orientada al libro digital. Su autor, Víctor San Pedro, reflexiona sobre lo que suponen las nuevas tecnologías en el mundo editorial. A historia hay un profesor, chamase Antonio Lafuente, que fala de que os hackers son os novos ilustrados. Son a xente que coñece o código, co cual, en vez da escritura, o que temos agora é a posibilidade de convertirnos en suxeitos comunicativos de pleno dereito. Cada quen ten no seu, quero decir, cada quen, 70% da poboación nos países desenvolvidos temos o capital físico, a maquinaria, suficiente para actuar como un medio de comunicación en potencia. Non quer dicer que todo o mundo vai aceitar o que digamos ou que as propostas cheguen a todo o mundo, pero sí hai unha posibilidade de facerse escoitar, non?